de que hubiera modificacións nese proxecto ou no que tiña planificado a Consellería de Sanidade, co cual, bueno, a súa credibilidade, a verdade, non a súa persoal, senón que a da Xunta de Galicia, pois queda claramente en entredito. Independentemente dos prazos que vostede agora corta, eu, a verdade, señora Vilachán, teño o DOGA adiante, non vou a discutir isto porque perderíamos o tempo, pero é o DOGA do 3 de febreiro de 2014, vale? Cando vostedes pois publicaron a resolución onde se adxudicaba Dragados, pero non importa. A maiores, imos falar, polo tanto, deses prazos e desa financiación. Vostede xa deu uns datos que tampouco son os mesmos que deu hoxe aquí o ano pasado. É dicir, o ano pasado falaba vostede incluso de fondos FCI. Non sei se vostede sabe a diferencia entre os fondos FCI, imagino que sí, polo seu cargo, e os fondos propios. Agora nos está dicindo que o resto, que non son fondos FEDER, xa se vai a financiar todo con fondos propios. A mí me gustaría que, por favor, se aclarase dunha vez como vai a ser isto, porque, dende logo, non teñen vostedes credibilidade ninguna si cada vez que veñen aquí dan unha resposta absolutamente diferente. Pero é que, ademais, o que nos está dicindo é que, finalmente, a maior parte do importe da ampliación o vai a pagar a propia Xunta de Galicia. E, por favor, pediría que me explicite en que publicación, en que documento, en que doga, en que orzamento di que ese 80% de cofinanciación solo é para 2015. Porque eso, señora Vilachán, non ven nin en ningún DOGA, nin en ningún orzamento público, nin en ningún lugar das licitacións. E, polo tanto, lle pido, por favor, que, parece ser que non o teño, me faga chegar tamén esa documentación e nos diga aquí. Relativo ao parking, porque non sei que tempo me queda, xa sei, o dixen na miña intervención, que non está dentro desa ampliación. Pero, precisamente, cando eu estiven alí, sí que se nos trasladou que, efectivamente, o aparcadoiro non era privado. Non sei que día o se xerente, pero aquel día non nos dixo, perdón, non era suficiente, non privado. Non era eso. A semana pasada, en comisión, o Partido Popular sostivo que o aparcadoiro actual era público. Agora, hoxe, vostede di aquí que é privado. Gustaríame, a verdade, solo por decencia, que se puseran mínimamente de acordo. E vostede non debeu estar por alí, porque eu cada vez que vou teño que aparcar nos arcéns. Non hai aparcamento onde deixar o coche, nin para os traballadores e traballadoras, fundamentalmente, cando se produce ese cambio de quenda de mañan a tarde, nin, evidentemente, para os usuarios e usuarias, fundamentalmente, no turno na quenda de mañan. Polo tanto, que dixo vostede aquí, non se asusta a realidade relativo ao aparcadoiro e relativo aos prazos e relativos fondos, señora Ávila Chan, eu estiven ali vendo, fumos cada ano a visitar o centro e, dende logo, as obras levan un retraso considerable. Polo tanto, que vostedes continuamente cambien os prazos, neguen a maior, non vai evitar a situación e nin as consecuencias. Sabemos de que fases consta a obra, sabemos que logo hai unha reforma posterior, pero eso non ten que ver cos seus incumprimentos reiterados sobre eses prazos e sobre cando ia estar finalizada a obra. Gracias, señora Solla. Turno de peche para a señora Vilachán.